Arriba, Miro. Veña. Falta, árbitro. Penalti e expulsión. Pero isto... Latas baleiras. Miro. Ai, hoxe non podo ir á escola, mamá. Teño gripe. Moita gripe. Como é unha cousa que dan gratis. Esperta, veña. Quero saber que fai aí toda esta ferralla. Nin idea. Eu deixeinas dentro do armario. Mira, iso xa o sei. Caeron ao chan cando abrín a porta. E logo, para que preguntas? Para que me expliques por que temos o armario cheo de latas de Coca-Cola. Porque somos coleccionistas, non? Ai, somos. Vale. Son coleccionista. Non che quería quitar méritos. Fago porque son moi previsor. Xa entendo. Ti prevés que cousa absurda non vai servir nunca para nada entón colecciónala. E quen che di a ti que un día non fan un concurso no que lle dan un coche ao primeiro que xunte 50.000 latas de Coca-Cola, Quen cho di? O sentido común. E o sentido común que sabe? Traballa na Coca-Cola ou que? O sentido común traballa en todas partes, menos na túa cabeza, Miriño. Xa estamos sacando defectos, me cajo nas burbullas. E que ten de malo xuntar unhas latiñas para gañar un coche nun concurso? Que ese concurso do que falas nin sequera existe. E aparte dese detalle sen importancia? Que teima de gardalo todo, ata as cousas máis inútiles. Pero mira, que bata levas. Que lle pasa a bata? Muller, teñolle cariño. Era do meu avó. Así está a pobre. Teu avó morreu hai 30 anos. Insinúas que matei o meu avó para quedar coa bata? Insinúo que és un desastre. Outra máis. Que fai unha bota de pesca coas cuncas? Non sei. Estará dándolles patadas. Miro. Está ben, puxena eu aí. É que perdín outra bota no río. Pois razón de máis para botar esta no lixo. Para que che serve unha bota sen parella? Imagina que un día temos un neto que nace cunha perna soa. Gracias á miña previsión, xa pode ir pescar. Pois mira que ben. A que sí? Non. Miro, tes que aprender a desprenderte das cousas, Estou farta de atopar trebellos inútiles por todas partes. Vounos botar todos no lixo. Pois empeza por este que está dormindo no sofá. O balde do lixo con el. Pero que dormindo nin que carallo, xa me gustaría, pero con tanto berro... Pobre, Ves como estabas mellor no balde do lixo? Vai rañala, cuñada. Veña, arriba, que xa van sendo horas. Ala, e rematade de poñer a mesa pro almorzo mentre eu me ducho. Ei, anano, pase que esteas instalado na miña casa, porque o caseiro te botou do apartamento. Pero... Ei, non me botou, convidoume a marchar, maticemos. E estou aquí porque Charo non quiso casar comigo. Despois de que o caseiro te botase. A culpa toda foi de Charo. Tes razón. Mira que descubrir que só querías casar con ela para vivir no seu piso de violín. Vale xa, cuñado, que merece un respetiño. Sí, pero non vou consentir que, ademais de vivir aquí, durma máis que a min. Así que vai facendo sitio, Miro, mona. que faz? Veña, Sal aí, aparta. saca aí os pés. Oye, serás Que vas levar de aí se me... Nein, ich habe überhaupt kein Problem. Ja, wenn Sie wollen. Ja, bestimmt. Ach, so schnell. Ja, ich dachte nicht, dass das so schnell gehen würde, aber ja, das geht schon, ja. Tschüss. Es ti, non, Charo? Sí, claro, quen vou ser? Menos mal. Algúnha vez teñome equivocado de rúa, de edificio, de porta, pero de país... Falaba cos da Oficina de Turismo de Galicia en Hamburgo. Solicitei un traballo ali, xa sabes. Sí, Querían estar seguros de que domino o alemán. E xa sabes algo? Pouca cousa. Que me incorporo dentro de 3 días. Sí? Noraboa. Que pasa? Hai algún problema? Un pequeno problema como deste tamaño. Antón. El nin sequera sabe que solicitei ese traballo. Agarda que lle conte que mo deron e que é en Hamburgo. Pero, despois do último intento fallido de boda,
As cousas quedaron claras entre vós, non? Clarísimas, xa non hai nada entre nós. E logo, por que lle das tantas voltas? Non llas dou. Vou marchar a Hamburgo e empezar unha nova vida. Moi ben. E con Antón nada de espérame, cariño, que un día volverei. Non. Ata aquí chegamos, Antonciño. Auf Wiedersehen e punto. Se é eso que lle queres dicir, perfecto. Xa, pero como yo digo? Directamente, sen darlle tempo para que reaccione e te enrede. Por exemplo? Por exemplo, aí tes as pelis de vídeo que me deixáchelo outro día. Marcho para traballar. Adeus. Xa vexo fácil que é, sí. Que hai, bos días. Bos días. Por que os abogados sempre terán tanta presa? Para non perder ni media minuto. Nin medio minuto, queres dicir? Ai, claro, que farmada. Por certo, aquí seguimos un sistema de toda a vida. O cliente paga o xornal e despois leo. Pois é un mal sistema, Tuto. Como vou saber se me interesa o xornal se non o leo antes? E unha vez que xa o liches, para que o vas pagar? Exactamente. Vale, se cadra para un quiosqueiro é mellor o teu sistema. Hola. Tuto, podes poñer un par destes folletos por aí á vista? Claro, padre. Toma tamén estes outros, por se os queres repartir entre os clientes. Iso está feito. Que anunciamos? O rastro benéfico que organizo todos os anos na parroquia. Eu tamén teño un bar benéfico. Beneficiame a min. Cos cartos que saque vou poñer calefacción na igrexa. Se os corpos pasan frío, as almas prefiren quedar na casa. Non o dirá por min. Sabe que se non traballo, ali estou eu. E como é que non te vexo nunca? Nunca. A que vai ser que traballo demasiado? Ti és como miro. A última misa que escoitou foi en latín. Non diga iso. Eu este ano fun polo menos unha vez. Quizáis algo menos. Ti non marchabas polo pan, Miro. Claro, o pan. Eu preguntándome para que desta bolsa. Tampouco sabe para que é a cabeza. Pero, en fin. Hasta logo. Hola. Café a domicilio pros quiosqueiros ocupados. Gracias, bonita. Bonita é pouco dicir. Preciosa? Despois paso e vémonos. Sí, pero de lonxe. Teño no bote. Sí. Como está este percheiro? Da pena. Hasta logo. Chao. Gracias. Hoxe inauguramos, Balbina. Ai, o rastro da parroquia, que ben. Gracias pola túa contribución. Bo, uns cadros e as bicicletas de cando Migueliño e Rosalía eran rapaces. Xa ve, que gran contribución. Sen cousas que vender non habería rastro. Ti dá lo que podes, como os demais. Porque o señor Pereira non le quererá vostede. Falábamos de obxectos con algún valor. Daquela nada. En fin. Deixo por aquí estes folletos para que se informen os da parroquia. Os de que parroquia? Os da súa ou os da miña? Todos. Como pasa máis tempo no bar que na igrexa. Oi, iso é ata que lles poña vostede esa calefacción. Despois xa verá como cambia a cousa. Sí, muller, sí. Iso é fe. O demais son parvadas. Mónica, deberías deixar de mascar chicle mentres traballas. É de moi mal efecto pros clientes. Ah, sí? É como que ningún cliente se queixou aínda. Porque son xente educada. Vale, vou facendo as tortillas. Sen deixar de comer chicle. Balbina, por favor, podo facer tortillas e comer chicle ao mesmo tempo. Non son o señor Pereira. Sabes a que me refiro, Mónica? É unha cuestión de higiene. E se che cae o chicle dentro da tortilla, que? Pois nada, collo o chicle e a boca outra vez. Eu non che son nada escrupulosa. Penso nos clientes, non en ti. Estás un pouco paranoica, Balbina. Non me vai caer nada na tortilla. Reláxate. Mira, Mónica, como che caio... Non pode ser. O que? É a terceira vez que boto estas tixolas no balde do lixo e a terceira que volven a aparecer no mesmo sitio. Isto é cousa de Miro. Garda todo canto ferragancho vello atopa por aí. Para que quererá dúas tixolas cheas de buratos? Para xogar o tenis, me cago no mundo. Explicoume outro día. Ai, tenme farta. Hoxe atopei centos de latas de Coca-Colas no armario. E unha bota de pescar no moble da sala. Falando diso, mira no microondas. No microondas.
Un bote de xampú baleiro. Un recordo de gran valor sentimental. O primeiro frasco de xampú consumido por Miro Pereira na súa vida. Hola. Chariño, ti por aquí. Que ves? Para pedirme perdón? E logo, isto é un bar. E para que están os bares? Para lles pedir perdón aos insectos como a ti? Pois non. Muller, quedei na rúa pola túa culpa. Ei, que quedaches onde pola culpa de quen, bandallo? E logo non estou aquí case pasando fame, como aquel di, porque non quixeches casar comigo. ¡Ja! Teste unhas ganas de casar que morres. Pois sí, non me gustaría morrer sen casar antes un par de veces. Quero dicir, sen casar antes contigo as veces que faga falta, Chariño. Xa, e como é que che entrou a febre matrimonial xusto o día en que o teu caseiro te botou do apartamento? Foi o mesmo día. Ui, que casualidade. E como por casualidade tamén eu teño un piso estupendo. Sí, onde caberíamos perfectamente os dous. Fora da miña vista! Os dous e os que veñan, Eu non tería fillos contigo aínda que fose o único home sobre a terra. Pois non temos fillos, eu case o prefiro. E eu prefiro que desaparezas. Anda, xa mentireira, vaya susto ias levar se eu desaparecese así de súpeto. Plof! E adeus, Antón. Adeus, Antón. Marcho á caixa que é tardísimo, Xa falaremos disto, non quero que as cousas queden así. Pois eu si quero. Vale. Ves como temos moito que discutir? Ata logo. Charo, ti estás segura de que queres rematar así con Antón? E por que non? É máis civilizado que pegarlle 3 tiros. En serio? Seguro que non queres deixar a porta aberta á reconciliación? Non. Pois, como non che dean ese traballo, vas quedar a velas vir, nena. Xa veremos. Porque aínda non tes seguro ese traballo, verdade, Chariño? Seguro non hai nada. Non estaría ben que seguises enfadada con Antón só para non lle dicir que o deixas e que marchas para Alemanha. Non, verdade? Sería de mala persoa. Vale, ti gañas. Teño seguro ese traballo e empezo dentro de 3 días. Non sei como dicirlle o Antón. Pensei que era máis fácil deixar as cousas como estaban. Socorro. Mónica, Dime, tráenos á mesa un par de tilas. Queres? só un par. E por que non 3? Pois 3, pero lixeira. Mira, por onde andas, miñoca? A onde vas? Andas a buscar piso? Vou á caixa, para que necesito eu buscar casa? Pois para marchar da miña, por exemplo. É por iso. Tranquilo, cuñado, xa case teño convencida a Charo para volver con ela. Para volver con ela ao seu piso. Que si, e mentres non te preocupes, vivirei coa miña irmá. Coa tua irmá? De veras? E cando vas para a súa casa? Xa estou na súa casa, pasmón. A miña irmá é Balbina. Ui, que carallo, Antón. Eche que hai, mi niño. Por certo, o pan está moi ben, pero a ver se mercas algo para meterlle dentro, Daquela, ti crees que yo debo contar a Antón? Charo, verás. E logo, é o lóxico. Se tes máis interese por ese traballo en Hamburgo que pola vosa relación, Antón ten dereito a sabelo, verdade, Balbina? Moi ben, pero como yo conto? Eu diría. Pois con claridade, directamente, non, Balbina? Pedro penso o mesmo. Cantas menos voltas lle deu o asunto, mellor para todos. Aí, as cousas claras e o chocolate. Podo falar eu. Se cadra a Charo, interésalle coñecer a miña opinión. Muller, como non dicías nada, pensei que estabas de acordo. Pois non. E deixe o chicle. En que non estás de acordo, Balbina? Os homes son como son. E hai 3 cousas que ti non lle podes dicir a Antón así, de súpeto. Que 3 cousas? A ver. A primeira, que conduce fatal. A segunda, que cada día ten menos pelo. E terceira? Que o deixas plantado como un moble vello no rastro do padre Nicanor e que ti marchas soiña, non, Balbina? Parvadas. O único sitio onde Antón bota de menos unha parella é nas partidas de póker. Xa, ti deixa o plantado así dun día para outro e verás como perdo os papéis. Bo, non será para tanto. Como son todos iguais, voucho demostrar. Con Miro. É o máis parecido a un home que hai por aquí. Miro. Sí. Miro, estou pensando que vou marchar a Hamburgo. De tendas, claro. Non, para sempre. Xa sei.
Ti, cando vas de tendas, nunca sabes volver. O xefe non o podes abandonar dun día para outro. Para entender a palabra abandonar, necesita máis tempo. A ver quen ri de última. Miro! Xa volviches de Hamburgo. Que velocidade. Por iso as hamburguesas son comida rápida, non? Cala un pouco, anda. Agora ven o ataque de pánico. Miro, marcho a Hamburgo. E se cadra, quedo a vivir en Suiza. Vale. Como vale? Marcho eu só, Miro. Ti quedas aquí. E que? Eu xa coñezo Suiza. Vou guardar estas chapas. O mellor volve a poñerse de moda xogar as chapas e hai que estar prevenidos. Iso é o que ti chamas un ataque de pánico. E onde dis que marchas ti só a vivir? A Suiza? E que vai facer as empanadas? Eu non penso, así que vou contigo. Porque marchar ti soa non quer dicir sen min, non? E marchar a vivir non quer dicir para sempre. Balbina, se marchas, vas volver antes de cear, a que sí? Ai, Balbina, se non volves, son capaz de botarme por esta ventá. Estamos nun baixo, Miriño. Pois botareime 7 veces para que faga por un 7º. Ou mellor salto desde esta cadeira. A isto chámolle eu ataque de pánico. Pasa sempre que lle dis a un home co deixas. Xa vexo. Contarei a Antón o que lle teño que contar con delicadeza, suavemente. Vai ser mellor. O xefe non, que é grande, pero como Antón salte dunha cadeira, mátase seguro. Vou saltar, Balbina. Se marchas para Suiza, salto, Anda, baixa dai, que ainda te vas mancar. Non hai como mostrar un pouco de dignidade para que as mulleres te respeten, me cajo no mundo. Pero suba ben a cremalleira, non vai a mostrar demais a dignidade. Charo. Compañía, firmes. Peláez. Vouche poñer unha campá no pescozo para saber que esti. Unha campaíña desas que levan os gatos. Unha campá desas que levan as catedrais, de 20 toneladas. Vale, xa vexo que segues enfadado con Charo. Enfadado eu? Eu estou disposto a perdoarlo todo con tal de meterme no seu piso. A rancorosa é ela. Xa. Ois, Peláez, ti que farías para contentar unha moza como Charo? Se eu fose ti? Sí. Medrar 30 centímetros e facerme millonario. Mira, ti non lle pensas dicir nada a Mónica? Claro que sí. Trae de unha vez, me cago no mundo. Merco xornal para lelo eu. Vale, vale. Así que non che importa que Mónica coma chicle mentres traballa? Importaríame que non traballase mentres come chicle, pero así... E os clientes? Os clientes se coman chicle, se queren. Xa yo cobrarei ben cobrado. 1.400, ración de chicle. Ti és un irresponsable. Bueno. Deportivo Celta. 3. Osa. E deixa de guardar botellas baleiras na neveira. Queres? Es algunha vez un cliente pide un litro de aire fresco? O caso é non tirar nada. Hola a todos. Hola, Tuto. Que... Eu estou ben, pero este colgadoiro parece un pouco enfermiño. Non te preocupes, home. É a cuarta ou quinta vez que se desmaya así. É todo o que se che ocorre dicir.
Se queres, facemos que tú topande co morto, Xa me estás mercando un percheiro novo, moinante? Pero se estaba que caía só. Eu ni no toquei. Será Valdreu. Balbina, chama a Garda Civil. Se chamo a Garda Civil, será para que te leve a ti. Ben, tú. Que fai novar un percheiro que rompe só con miralo? Non te poñas así, muller. Cun pouco de cinta adhesiva e deixo como novo, igual que as outras veces. De cinta adhesiva, nada de nada. Senta tuto, que agora mesmiño te atendo. Xa estou farta de que sempre andes guardando os trastes vellos. Non exaxeres. Miña nai é bella e non a conservo. Mandeina pra aldea. Non me marees, anda. Xa estás mercando un percheiro máis grande, máis moderno e máis sólido. E que fago con este? Meto no armario coa miña colección de latas? Coa túa colección de latas vai estar, si, non te preocupes. Pero no balde do lixo, xunto coa bota aquela que non ten parella, as tixolas furadas, o frasco do xampú baleiro. Alguén preguntaba por isto? Ti és unha traidora. Ainda por riba que che veixo comer chicle mentres traballas e non como Balbina. A Balbina non lle importa. Mónica, por favor. Gracias. E agora, se lle axudas a Miro a recoller esas cousas que dixen e as levades ao colector do lixo, fasmo o favor completo. Non dixo nada da roda de bicicleta que garro debaixo do sofá, verdade? Incluída a roda de bicicleta que Miro garda debaixo do sofá. Vostede non é tan parvo como parece. É moito máis. Que pasa? O sofá é un mal sitio para guardar a roda. Que paspi? Mareando as caixas, Antón. Que che parece? Carallo, Paspi, un pouco precipitado, nin sequera coñezo os teus pais. Son pra Mónica, Burricán. Chegou o momento de dar un paso máis na nosa relación. E para dar un paso máis na vosa relación non teríades que ter unha relación primeiro? Xa, pero eu pensei que se lle regalaba uns tulipáns, escoitaría a súa voz dicindo gracias, e non, vai por aí e non me marees. Ti que pensas? As mulleres son cho demo, precisamente. Charo e máis eu, pois non. Que Charo e máis ti que? Nada, home, nada. Que levamos moito tempo xuntos e sei de que falo. Con flores non conseguirás nada. Son tulipáns, custaron unha pasta. Non é un problema de cartos, Paspi. É un problema de duración. Ah, sí? Claro, as mulleres gustalles que as cousas duren certo tempo. Ah, sí. Os regalos, Paspi, falo dos regalos. Sí, claro. É que lle podo regalar? Pois algo que fale da túa sensibilidade, Unhas entradas para o fútbol. Que entradas nin que... Unha pulseira de brillantes, un reloxo de ouro... Oi, non necesitarei moita sensibilidade para regalarlle algo así. Fai como a min, unha figuriña de porcelana ben escollida é infalible. E a ti foiche ben o da porcelana con Charo? Que se me foi ben. A última que lle regalei tena nunha repisa da sala. Cada vez que a mira entranlle ganas de comerme a bicos. De veras? Oh, cantas noites de paixón non lle debo ese regalo, meu amigo. E como é? Pois é un can de porcelana moi bonito. Ti crees que funcionará? Seguro. A mí nunca se me ocurriría regalar algo así. Claro, por iso non acabas de ter éxito. Pero para iso están os amigos. Sí. E que fago con isto? Pasa delas, Va, damas a min. Non sei para que me poden servir, pero... Ata logo, Antón. E moitas gracias, compañeiro. Nada, a seguir triunfando, campeón. Sorpresa, paspallá. Hola, padre. En que pensas? Nas voltas que dá a vida. Pensei que estaba preparado para ir ver a Mónica e non estaba, fáltame algo. Para ir ver a Mónica? Como non che falte un ollo. Vostede non sabe diso. Ai, sí que sei, sí. Se che fai falta algo, aquí tes de todo. De todo, de todo? De todo. Libros, roupa, discos, mobles... E porcelana? Porcelana fina, Porcelana, montes e moreas. Xa falaremos, padre. Veña, ata logo. Este paspallás é parvo. Dígolle que as flores xa non funcionan cos mulleres e queda tan convencido.
Acabo de aforrar 1000 pesos ou máis. Vou! Ai, que barbaridade. Cada vez que vexo este horror botaría Antón ao mar. Que mal gusto. Por que me custará tanto dicirlle que marcho para a Alemanha? O noso non tiña futuro, está clarísimo. Quen é? O teu amorciño, cunha sorpresa. Antón, aínda non estou preparada para falar con el. O trae flores, tulipáns. Para poñermo máis difícil, claro. Charo! Chariño, estás aí? Sí, claro, aquí estou. E que che pasa? Abre a porta, non sexa rancorosa. Verás, non traerás un ramo de tulipáns por casualidade. Sí, gustanche? Son moi alérxica aos tulipáns, pero moitísimo. Agora mesmo estánme saindo uns grans horribles por toda a cara. Non me mates, se hai unha porta polo medio. Xa ves, o meu é un caso moi grave. Xa teño febre e todo. Queres que lles bote unha ollada a eses grans? Non quero que me vexas así. Voume meter na cama agora mesmo. Pero na cama? Charo! Chariño! Adeus! Paspallas do carallo. Xa podías marcar unhas rosas. Mi madriña, como yo digo? Como? Unha cervexa, irmanciña. É para afogar as penas? Se non afogan, polo menos están a remollo. Déixame adiviñar. Ves de falar con Charo. Pois sí. E que? Malas noticias? Non son moi boas, non. Charo está bastante mal. E ti? Como estás, ti? Eu cabreado. Normal. Ia disposto a amañar o noso, pero se Charo non abre, que carallo vou amañar? Charo nin sequera abriu. Falouche a través da porta. Sí. Ti no relanzo e ela dentro. Non deu a cara. E para que? Non a ten moi presentable. Tena de cemento armado. Ten máis medo que a vergoña. Muller, se é alérxica aos tulipáns, normal que lles teña medo. Que tulipán? Falamos do mesmo. Non sei. Eu falo de que cheguei á casa de Charo cun ramo de tulipáns, pero como é alérxica non me quixo abrir. Se iso foi todo o que che contou, tomouche o pelo. Non é alérxica aos tulipáns? Entón, por que non abriu? Porque non é capaz de dicirche a Caro o que che ten que dicir. Que? Pois... Iso é todo, entón non é tan importante. Que segue enfadada contigo. Porque como non tes casa, só a queres para meterte no seu apartamento. Ala, xa está, xa o dixen. É iso que pasa, por iso non me quere ver. Por iso. Charo e parva. Era o que lle quería dicir con eses tulipáns. Non me interesa o seu apartamento. Ai, non. Non, sí, pero só porque está ela dentro con esas... Non, con ese... Ese cu. Con ese talento para... Para coser os teus botóns e aturar as túas baballadas. Para todo. Ti de que lado estás? Avisa, Miro, anda. Ai, sí, el sí que te comprende, Pois non che está, vai nun recado con Mónica, agora volve. Pois a falta de Miro, ponme un pouco de xamón, que polo menos consola. Por que non vai saindo, xefe? Agora, se quere quedar aí para sempre, por min... Xa remato. Vou levar estas dúas cousiñas. Non vai levar nada. A idea de Balbina era botar no lixo estes trebellos rotos, non cambialos por outros. A idea de Balbina. Un día voume poñer serio e vai arder noia. Dixe vai arder Troia, non noia. Ese día vai arder de todo, nena. Sí, ala, o que vostede diga. Ai... Anda, un percheiro. Como mola. Vou non levar. Esta que se toca. Nin idea, Charo. Non sei como lle podes dicir a Antón. É que hoxe estas cousas son de outra maneira. Cando deixas un tío, el sabe perfectamente sen necesidade de palabras. Muller, ben fácil, porque ve que o tío que estás bicando diante do seu fuciño non é el. Xa,
Ti prefires a bella escola, diálogo e todo iso. Perdón un momento. Roy, por favor. Xa remato. Charo, teño aí a Roy facendo voluntariamente o que nunca faría se eu lle mandase, que é traballar. Pero os homes son así. Pasa agora pola túa casa e falamos en ruido, vale? Chao. Que piollo? Non crees que xa está ben? Ben aínda non, pero case. Se aguanta de pé, ves? Eu de pé tamén aguanto. Do que non aguanto da cabeza con tanto ruido. Ai, que graciosa. Gracia é a que lle vai facer a papá, non te preocupes. En canto chegue, este percheiro volve ao lixo de onde saiu. El sempre di que hai que reciclar. Unha cousa é reciclar e outra apañar refugallos, guapo. Parvadas. Mira que ben queda o meu anorak aquí posto. Normal. Esta anorak gaña moito en canto lle cambia la percha. Pero esta ruína non durará aquí nin 5 minutos cando a vexe papá. Chao, volvo agora. Veremos quen leva razón. Dame o tan instituto, fai favor. Xa, vostede sempre leva cousas serias, pero o que máis mira é o marca. E ti sempre levas pantalóns, e o que máis miras son as saias. Quen estea libre de pecado. Eu non digo que non me importe marchar. Quero, Antón. Pero tamén sei que é unha relación sen futuro. Non sei se me explico. Sí, ese traballo en Alemanha é a túa oportunidade de coñecer algo distinto. Pero se non vou, nunca o saberei. Terás que contar a Antón, sen máis. Sabes, vou te botar moito de menos. Eu tamén. Quero que teñas un recordo meu, Paula. De verdade? Toma. Esta figura significa moito para mí. Ah, e que significa para ti? Que a beleza está no interior. Hasta logo. Hasta loguiño. Veo con ganas. Hola, filla. Que foi? Papá, hai algunha lei que obriga a conservar o regalo dunha amiga que vai marchar moi lonxe? Hai unha lei que obriga a darlle de comer a un pai cando ten fame. Veña, que xa teño as lentellas preparadas. Oi, lentellas! Roy, aquí está papá. Que che parece, papá? Ah, moi bonito. Toma, sabía que che gustaría. Como non me vai gustar esa anorak se cho merquei eu? O que non quero ver nin diante é este percheiro. Pero... Nin pero, nin pera. Levo a lixa e deixo quedar ali. E se usamos de árbore de Nadal? Sí, cunhas boliñas e unhas luces. Será parvo. A túa paixón pola reciclaxe é conmovedora, fillo. Pero saca isto desta casa. Podes yo levar ao padre Nicanor, se queres. Para un rastro benéfico. Ajá. Sería unha maneira de reciclalo, Roy. Vale. Pois imos. Agora? E por que non? O local da parroquia está aí mesmo. É que Paula tamén ten algo pro padre Nicanor. Sí, mellor imos correndo. Veña, non tardedes, que hai que xantar. Ai. Gracias. Hola. Vaya, que temos por aquí? O máis alto é un percheiro. Para isto non teño palabras. Son pro rastro as dúas cousas? Ou as tres, se lle interesa. En fin, algo lle sacarei. Moitas gracias. Nada. Moitas gracias e que máis? Moitas gracias e ata outro momento, non? Iso mesmo. En fin, o percheiro cun pouco que o disfrace seguro que o coloco. Pero isto... Que maravilla! Maravilla? Que can máis bonito. Sí, unha verdadeira xoia. Que sorte teño.
Pois anda que eu... Será porcelana, non? Da mellor. Da terceira dinastía Ming, China, nada menos. O Ming ese era bo escultor. Moi bo. Inventou o arroz tres delicias. Este can non che vai sair nada barato, eh? Canto? 20 millóns. 20.000 pesetas, home. 120 euros. Mónica ben merece algo así. Ah, é pra Mónica. Miña pobre. Tome. Detalles así fan que as mulleres se derretan, padre. E aínda hai quen di que os milagres non existen. Hola, Balbina. Hola. Querías falar comigo? Sí. Deixa iso na mesa, anda. Xa mandei a Miro por un percheiro novo. É que non me volvas en el. E non pensaches en poñer a Antón así cos brazos abertos. Sería o xeito de darlle utilidade. Ah, pois tes razón. Antón! Antón non está a parva. Foi con Pereira de compras. Menos bromas, O mesmo digo. Cando lle pensas dicir que marchas para Alemanha? Calquera día destes. Calquera día destes non, Charo. Marchas pasado mañá. E mañá imos che dar un viño de despedida aquí no bar. Ah, sí? Sí, estaría ben que antes da festa Antón soubese que é o que celebramos. Aínda que el non o celebre, claro. Vale. Hoxe mesmo falo con el. Iso espero. E se non é hoxe, xa será mañá. Pero, Charo... O peor vai ser se Antón o sabe antes de que Charo llo diga. Non serían maneiras. Xa, muller, pero quen pensa nas maneiras nestes tempos? Mónica! Paspallás pensa nas maneiras. Sempre che está traendo regalos. Non, perdoa. Con Paspallás, quen pensa nas maneiras son eu. Nas maneiras de librarme del. Hola, Mónica. Balbina. Hola, Paspi. Hola, non. A túa frase é ata logo. Ah, sí, ata logo. E tiña unha punta da lingua. Entón eu tamén direi ata logo. Non, ti, espera. Teño unha sorpresa para ti. Guai, sabrás. Vas caer rendida nos meus brazos. Vou caer, vou. Do susto. Que é esta cousa? Porcelana é un can artístico, Non teño palabras. Non fan falta palabras, abonda cuns bicos vendados. Bicos? Primeiro teño que repoñerme da impresión. Ai, entendo, non todos os días regalan unha obra de arte así. Falamos mañá? Ou dentro de 20 anos. Iso non é moito tempo. Será, pero sen verte a ti van pasar voando. Ala, circula. Ui, que carallo, para isto tamén valían os tulipáns. Que fago eu con ese pailán? Muller, Paspi ten boa intención. Herodes tamén tiña boa intención. Vai a figura. Charo ten unha parecidísima na casa. Tamén miña avoa, pero como é cega, ten menos mérito. Total, que cheguei cos tulipáns e Charo nin abriu a porta. Dixo que era alérxica. Mentira, claro. Pois sí que lle dura o cabreo. Ois, porque ti non estarás pensando en instalarte no meu sofá para sempre, non? Non, prefiro a cama de Chariño, gracias. Daquela pensa outra cousa. As flores xa non funcionan. E as flores que regalas ti, que arroubas os cemiterios. Eses tulipáns acababa de marcalos. Acababa de mercalos paspallás. As mulleres sonche cada día máis exixentes. Sabes que lles gustan as mulleres, segundo Balbina? Balbina quererá un marido novo, pero non se pode generalizar. Agora queren as cousas por parellas. Uns calcetíns, uns pendentes, uns zapatos. Pois como sempre, cuñado, vai a novidade. As mulleres encantanlle esas cousas que veñen de dúas en dúas. Daquela tía Esparro, que che costaba regalarlle a Charo 2 ramos de tulipáns en vez dun. Igual foi ese o meu fallo, non che digo que non. Ois, ti non tiñas que mercar non sei que. Claro. E xa mercaches? Se tiña que mercar non sei que, como queres que o mercase se non sabía o que era? Total, que non sabes que tiñas que levar. Eu teño que mercar sempre o máis barato. E o máis barato é mercar sempre nada, Nada. Daquela quedamos así. Mañá ás 8 no Suízo damos un viño de despedida a Charo. A ver se non falta ninguén. Quen vai faltar, muller? Pois Antón mesmo, non?
Se ainda non sabe que Charo marcha para Alemanha... É que siga sen saberlo mentres ela non lle diga. Estamos. Estamos. Hola. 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 É o percheiro que lle mandei buscar a Miro. Mira ti. Se puxes a mesa enriba da roupa dos clientes, seguro que protestaban, me cajo nos positorios. Home, cuñado, non é o mesmo. Home. Miro. Malvina, pero que pasa aquí? Os clientes tolearon ou que? Esa pregunta ia facer eu, pero con respecto a ti. Eu estou perfectamente, gracias. Por que deixan a roupa enriba da mesa tendo como temos un bonito Onde vai o percheiro? Iso digo eu. Onde vai o percheiro que che mandei mercar? Antón, era iso. Ainda vería máis. Era un percheiro. Un pouco de cerebro, tampouco che vería mal, eh? Agora xa é tarde, parruliña. Terás que quedar sen percheiro ata mañá. Ai, non pasa nada. Verdade que non? Pero vai pasar, se non desapareces da miña vista. Desastre de home. Bo. Mónica, pon unha cervexa para celebralo. Para celebrar que? Que o meu xefe é un desastre. Para celebrar o que non é, muller, sexamos positivos. Non é asasino, nin atracador, nin ministro de Cultura. Visto así... Wow, que preciosidade. Moi gracioso. Digo, en serio, que maravilla de porcelana, eh? Falas deste entroido? Que bonita peza. Charo ten unha igual. Regaleilla eu, claro. O bo gusto non se improvisa. Non se improvisa, non. Se ves que tal, non perda a ocasión de regalarlle outra. Ño, co que vos gustan as mulleres as cousas por parellas. Canto pides polo can? Canto pido? Pido perdelo de vista canto antes. E iso? Eu non teño sensibilidade para a arte. Seguro que ti lle sacas moito máis partido. Sí, sí. Toma, guau, guau. Gracias, eh? Ai, vou facer feliz a alguén cunha peza única. Adiós ríos, adiós fontes, adiós porcelana do Grelo. Acabas de botar no lixo o regalo de Paspallás. Muller, sería peor que o lle regalase o primeiro que aparecese pola porta, non? Iso sería imperdoable. E, ademais, acabaría por saberse. Sempre que fas algo así cun regalo, acaba sabéndose. Foi o que pensei eu. Está mellor no lixo. Pois iso. Arriba, Lacazán, que non chegas á caixa. A caixa chégase sempre. Morre se metente na caixa, non falla. Ai, falo da caixa de aforros, mona. Esa caixa é aínda peor que a outra. Onde vai Miro? De compras. E que non volvas en un percheiro como Deus manda, eh? É iso. Un regalo para Charo, pero como non lle mande por mensaxeiro, a min non me quere nin ver. Pero aínda non falastes volos dous. Falar, se ni sequera me abre a porta. Antón, ti que é o que queres? Ter un apartamento pola cara ou amañar as cousas con Charo? Amañar as cousas con Charo, que ten un apartamento. Ai, estades metoleando entre os dous, eh? Vístete. Ti vas falar con Charo e Charo vai falar contigo, pero xa. E se non me abre? Botolle eu a porta abaixo. Son eu, Charo. Vale, abro. Hola, Chariño. Claro que paso, sen favor. Moi ben, falemos. Vale. Estiven un pouco torpe co asunto ese da boda. Non é diso do que temos que falar. Non! Entón non estás enfadada? Non, ese asunto é auga pasada. Daquela por que durmo nun sofá en vez de estar instalado aquí onde a ti como a un marqués. Ti non tes sentimentos. Tes razón, Antón.
Ah, sí. Podes instalarte no meu apartamento cando queiras. Chariño, sabía que o noso non podía rematar por unha discusión de nada. Non, por unha discusión non remata. Xa verás que ben nos entendemos a partir de agora. Sí, claro, está o correo, o teléfono, internet... Muller, o apartamento non é tan grande. Podémonos falar cara a cara. Non cho dixen. Podes instalarte aquí cando queiras. Ajá. Pero eu non vou estar. Vas pasar uns días na casa dos teus pais? Non, na casa dos meus tíos. Dos teus tíos de Monforte? Non, dos meus tíos de Hamburgo. Ah, e cando volves? A verse no Nadal. No Nadal? No Nadal do ano que ven. Marcho a Hamburgo para traballar ali na oficina de turismo de Galicia, Antón. Empezo esta mesma semana. Vas traballar para Alemanha? Que pasa? Non había un sitio máis lonxe, pois en Australia ou en Pernambuco? Ai, non te poñas así. É unha oportunidade única para mí. Ah, unha oportunidade única para ti. E que me dis de nós, Que me dis de nós? Sabes mellor que a min que nós non íamos a ningures. Podemos ir onde nos pete, para iso tes coche. Ti xa me entendes, somos distintos, queremos cousas distintas. Pero, Chariño, eu quérote. Si, eu a ti. Ves como queremos cousas distintas? Botareite de menos. Sobre todo cando o recibo da luz veña o teu nome, non? Iso é para min. Isto, sí, sí, era, porque agora xa... Anda, trae para aquí. É igual co que che regalei. Cando... Onde vai? Onde vai que? O can! Ai, o outro, sí. Está xa na maleta. Como ia marchar sen el, co que me recorda a ti? Imos facer unha cousa, mira. Deixo este aquí. E así temos un cada un. Que che parece? Moi boa idea, como todas as túas. E a ti, que che parece se... Esa idea tamén é como todas as túas. Que hai, Pereira? Abelino. Non necesitarás un percheiro, por casualidade. Podemos comprar unha a medias. A medias? Si, home, os luns, mércores e venres para min. E os martes, xoves e sábados tamén para min. O domingo para ti, que total eu non abro bar. Non me marees, Pereira. Veña, faino por min. Non din que a policía é un servicio público. Que non? Abelino, home. Así que hoxe pola noite festa de despedida para todos, Para todos non. Se Miro non volve cun percheiro novo, o mellor el ten funeral. E cando vos pensabades dicir? Balbina dixo que era mellor que soubeses primeiro quen se despedía. Claro. Terei que pasar pola casa de turismo rural para despedirme da señora Carmen. Balbiniña, quen te queda ti máis co pan con xamón? Este volve sen o percheiro. Nin se che ocorre cruzar esa porta. Onde está o que tiñas que traer? Eran todos moi feos, indignos de ti. Traduzo. Eran todos moi caros, me cago no mundo. Pois ti aquí só entras cun percheiro en condicións, Miriño, xa o sabes. Eu que culpa che teño? Eran todos moi feos. Para bonito xa estás ti, cuñado. Deixamo a min, Balbina, senón o teu home aínda nos estraga a festa. Vexote máis interesado na festa que en min, Antonciño. Que non, Chariño? Ti, fai que Miro traia un percheiro. Ou non hai festa para ningún dos dous. Estamos, mona. Estamos. Ti confía en min. Confío nel. Acabadiño de pintar parece novo. Ou case. E agora, o último toque. E o padre Nicanor terá percheiros. Nestes rastros hai de todo, cuñado, e a prezos de risa. A min un prezo só me dá risa, cando son eu que no cobra. Uns buratiños das térbites danlle un aire de antigüidade moi interesante.
Este trebello é impresentable, pero xa aparecerá algún pailán. Isto non é pecado, señor, que o fago pola calefacción do templo. Padre! Eminencia! Quen temos por aquí? Buscades algo concreto ou espeto vos o primeiro que se me ocorra? É por unha boa causa. Queremos un percheiro bo e bonito. É barato. Non. Como que non? Non imos saber nós o que queremos ou que? Sí, home, sí, claro que sí. Isto ten que ser obra do Altísimo. Teño vos o percheiro perfecto. Unha peza histórica. Repítello de bo, bonito, barato, porque aquí o pater parece que non entendo galego. Sí que entendo, home. Pero que, se ademais de levar unha ganga, o percheiro é unha antigüidade, iso saides gañando. Eu só sairía gañando se me pagase vostede por levar o percheiro. Mira. Que vos parece? Ño! Pódense dicir palabras feas no local parroquial? Non. Daquela está moi ben. Que os parvo o que? Como lle dis daquela está moi ben? Agora este pirata vai no subir o prezo. Non sabedes lo que falades. Comprei esta peza histórica en Londres. Venden cousas nos vertedoiros do lixo. Procede da mansión de Lord Wimbledon. O torneiro? O que? Non oiches falar do torneiro de Wimbledon? O torneo de Wimbledon, pasmón, é un campeonato de tenis. En fin, mirade, o estilo isabelino tardío deu poucas pezas tan finas como esta. Claro que, se non vos gusta... A min non moito, pero as térmites parece que si lles gusta. Están comendo vivo o percheiro. Iso proba a súa autenticidade. Todo o mundo sabe que Lord Wimbledon amaba a natureza. Nunca utilizaba insecticidas. Non había escopetas ou que? Agora vou ter que pagar os buratos como se fosen madeira, xa estou vendo. Daquela van a levar? Se me desconta os buratos... De acordo. 100 buratos son... 10.000 pesetas, 60 euros. O percheiro de Lord Wimbledon, Home, se cadra era o percheiro dunha criada da tía de Lord Wimbledon. É un percheiro, non mona. Trae para cá. Ti non sabes a como están estes chismes das tendas. Cuñado, intento que o cura nos faga unha rebaixa. Que nos faga? A nós? E como é que so pago eu? É un plural solidario. O solidario é soltar os cartos. Que eu podo ser parvo, pero non idiota, Empezo a pensar que o que fai os milagres son eu. Ainda vou chegar a santo. Bonito, Precioso. Pon unha cervexa, cuñado, que veño seco. Seco deben ter o cerebro estes dous, porque vaya percheiro novo compraron. Percheiro novo? A que lle chamas ti novo? Mellor, a que lle chamas percheiro? Ata se parece o vello, non crees? Algo sí, pero cambia a cor, estes buratiños... Este mantense en pé, que xa é algo. Non, se eu non digo que sexa o vello, só digo que se parece. Ademais, o outro botei no mesma no lixo. Sí, e tiña o teu chicle apegado por aquí, mesmo onde está este bultiño. Balbina, este bultiño é un chicle. Pero que dis? Se non ves que ten... O chicle! Pero que diaño de percheiro mercaron eses langrados? Tranquila, muller, seguro que non é o mesmo. Hai moita xente que apega o chicle en calquera sitio. Home, xa era hora de poñerdes outro colgadoi. Non íamos estar toda a vida sen... Miro. Que miro ni miro, foi tuto quen escarallou o percheiro outra vez. Dille algo. Antón. Tranquila, irmanciña, está en garantía. Non está en garantía, cuñado. En garantía? Está en cachos. É o mesmo percheiro que foi ao lixo onte mesmo. Iso é imposible, mercámoslo nunha tenda moi seria. Ainda por riba pagastes por el. O sexa que, ademais de impresentables parvos... A min non me chames impresentable. Trúzaro! Iso é outra cousa. Hoxe temos unha celebración neste bar e non sen percheiro. Non se vos ocorre ningunha brillante solución? Suspender a celebración? Iso non é unha solución, miro. Daquela podemos queimar o bar. Teremos percheiro. E ben orixinal. Home! Deberíamos despedir a alguén todos os días. Birra gratis. Home, claro que... Hola!
da percheiros na Habana. Isto xa parece máis sólido, Vai o carallo. E ti levanta a barra dese lado, onde se viu un percheiro do tamaño dun paraugueiro. Tampouco eu vin percheiros con bigote e non digo nada. Erache que faltaba. Se estamos aquí é pola túa culpa, moinante. Pola miña culpa? Quen quería un percheiro barato? E quen dixo? No rastro do padre Nicanor hai de todo. Así compramos a merda que compramos. Non, se por 10.000 pesetas ainda habías querer un armario de caoba. A caoba, vou xa dar eu, vendada. Espera, quieto, miro. Percheiro bonito, sí, un pouco falangueiro demais, pero vaya. Ao final, poñer a Antón de percheiro é a única maneira de darlle utilidade. Muller, pero un día que che queda aquí, menos podías querer un pouco. Iso despois. Se sei que necesitan un percheiro, doulles o que atopei no lixo. No bar ia poñer balbinas e cascallo. Estás parvo, que? Ai, pero vos os dous sempre igual. Levadevos ben, que sodes da mesma familia. Da familia dos armarios, quero dicir. A ti, vouche cortar as patillas co coitelo do xamón. Entón, fixenche caso. Regaleille a Mónica unha porcelana fina e elegante. E que tal? Regular, pero mellor que a ti. Por de agora, a Mónica non marcha para Alemanha. Xa, e de onde sacache a porcelana? Merqueña no rastro do padre Nicanor. Padre, a vostede xa o collerei. Vaya merda de percheiro que me colocou. Home, Pereira, é un rastro benéfico. O importante é comprar algo para axudar a parroquia. Por certo, padre, de onde saiu esa porcelana que lle vendeu a Paspallás? Esa tan fea? Sí. Foi unha vinganza un donativo de Paula Barreiro. Paula! Dime, Percha. De onde sacache la porcelana que lle deches ao padre Nicanor? Non yo digas, pero foi un regalo de Charo. Tranquila, son unha tumba. Charo! En fin, señores, por Charo. Por Charo. Que sexa feliz en Alemania e que veña de cando en vez para visitar os amigos. Iso se non escarallo eu antes por mentireira. Ti quieto parado mentres non rematamos con isto. E terva ben dese lado da barra. Pero que pasa, cuñado? Que non podes con 4 perchas, cangallo. Que non podo con 4 perchas. con 4 É un perchas. cangallo. Sí. Darle barullo.